tardes a todos e a todas. Bueno, somos pouquiños, pero estamos os mellores. Bueno, vou facer un pouco a presentación do acto. A parte da presentación así máis formal de quen é Pablo e tal, pois me permiten o luxo de crear un pequeno texto que dialoga con este libro de Pablo e con algún outro libro que xa publicou e que tiven a oportunidade de ler, non? Entón, bueno, leo vos o que preparei. Pablo García Martínez naceu en Arzúa en 1985, é investigador postdoctoral na USC. Antes completou o seu doutoramento na City University de Nova York e fixo un postdoctoramento Humboldt como residente na Friedrich Alexander Universitat. Presentou a súa investigación en numerosos congresos celebrados en varias universidades do mundo e é autor, ademais do ensaio que hoxe nos convoca aquí, que se titula Alguén virá, Romanticismo, Memoria e Revolución na literatura de Luis Soane, publicado en Laio Vento en 2023, e tamén autor dunha monografía en castelán titulada Un largo puente de papel, Cultura impresa e humanismo antifascista en el exilio de Luis Soane, 1936-1959, publicado polo CSIC en 2021. Ademais, é tamén editor do Teatro de Luis Soane no selo Renacimiento en 2021. No libro que acabo de citar, Un largo puente de papel, Pablo abordaba a figura intelectual de Luis Soane, sobre todo a través do seu traballo na revista Galicia Emigrante. Citando a Enzo Traverso, Pablo resaltaba o privilexio epistemolóxico da ollada do exiliado, daquel que vive da cabalo de dúas realidades separadas polo océano e que se pode permitir enxergar as cousas desde certo afora, dun xeito contrapuntístico. É neste privilexio epistemolóxico, o privilexio dos que, por outra banda, non son uns privilexiados. Trátase da ollada periférica, a que estamos acostumados en Galicia, unha ollada afastada, brechtiana, como el mesmo di en Alguén virá, na que sucede aquilo que calquera que contemple un cadro impresionista pode experimentar. No impresionismo, canto máis te afastas do cadro, mellor ves a imaxe, verdad? Entre outras cousas, o libro de Pablo amosaba a inserción de Luis Soane no antifascismo arxentino, a súa colaboración no segundo Congreso de Partidarios da Paz, concilio de intelectuais contrarios ao imperialismo dos Estados Unidos no marco da Guerra Fría, e a súa fidelidade á figuración da tradición antifascista fronte ás novas tendencias en pintura do expresionismo abstracto que, como se saben, porque está estudado, foron fomentadas pola CIA. Deste magnífico libro, o capítulo que a min personalmente máis me interesou foi o titulado En busca de lo nacional popular. Neste apartado, Pablo expuña como, morto xa Castelao, as discrepancias entre o exilio e os galeguistas do interior continuaron a través de persoas como Luis Soane, Blanca Amor ou Antonio Baltar, o irmán de Ramón Baltar, que tamén retratou Suso de Toro na súa novela recente Un señor elegante. Nunha reseña que fixen do libro de Pablo na revista Luces, chamei a esta xinia de intelectuais, cuxa visión das cousas era diferente ás dos intelectuais comandados por Piñeiro no interior, como os elos perdidos da cadea. Expresión que Pablo tivo a xentileza de citar no ensaio que hoxe presentamos aquí. Soane é, pois, un destes elos perdidos que compre retomar. Un intelectual cunha visión da cultura e da acción política máis enchoupada pola idea do nacional popular e menos pola cultura libresca e de elites do grupo de Piñeiro. Da investigación de Pablo fascinoume o achado da influencia en Luis Soane do intelectual arxentino Pablo Agosti, unha persoa que estaba familiarizada coas ideas de Antonio Gramsci e que era consciente do papel dos intelectuais e da cultura na acción política, así como o papel da nación e a cultura no pensamento emancipador. Este vencello entre Soane e as ideas nacional-populares gramscianas resultan, ao meu ver, de grande interese, sobre todo se as analizamos como parte dunha liña de continuidade co pensamento dos galeguistas de preguerra, especialmente de Castelao.
Aquí, como agardo que comprendades, vou barrer un pouco para o meu terreo, pero agardo que sexa unha digresión productiva e pertinente. No meu libro sobre o republicanismo de Castelao sosteño que o de Rianxo profesaba unha concepción da política que presenta numerosos nexos coa doutros pensadores contemporáneos seus, como é o propio Antonio Gramsci, pero tamén Walter Benjamin, o autor cuxos lentes emprega a Pablo en Alguén virá para ler algunhas das ideas de Luis Soane, presente sobre todo na súa obra dramática A soldadeira, que Pablo analiza no libro que estamos presentando. Castelao era un líder populista na mellor acepción do termo, consciente do papel fundamental dos intelectuais para a emancipación nacional e social, que entende a teoría como un momento da praxe. Castelao posuía unha concepción dialéctica da relación entre o universal e o particular, ademais de mostrar unha sensibilidade extraordinaria para evitar o elitismo e, como querían os populistas rusos, para ir cara ao pobo, ben sexa a través da súa lingua, da súa estética, do seu dereito consuetudinario, da súa religiosidade, do seu folclore, etc. As ideas de Castelao, como as dos seus contemporáneos, e como as de calquera intelectual de todo tempo e lugar, non se poden extraer do contexto histórico no que nacen. No Estado español, o clima intelectual no que Castelao se formará é incomprensible sen o acontecemento dun trauma, a perda das colonias de ultramar e o debate sobre o ser de España que lle continuou. A abxuración do anquilosado réxime da primeira restauración, de finais do XIX, daría lugar a correntes intelectuais regeneracionistas que trataban de reimaginar unha España post-imperial. Neste mesmo magma de pesimismo e desintegración da metrópole e de optimismo na Cuba liberada, é que os antigos regionalismos dan paso cara ao nacionalismo. En Galicia, os nacionalistas encádranse nunha pola tradicionalista e outra republicana, representando, non por casualidade, penso eu, as dúas familias políticas excluídas do pacto entre a burguesía e os Borbóns que marca todo o século XIX español. Estas dúas familias son o carlismo e o republicanismo. A miña tese no libro sobre Castelao é que Castelao representa unha síntese progresista entre a pola tradicionalista e a republicana, pero este é un tema que agora non compre desenvolver. Si interesa tomar consciencia de cal era a temperatura intelectual no momento histórico no que o nacionalismo galego moderno, con corrente, cal era a temperatura intelectual no momento histórico no que nace o nacionalismo galego moderno, corrente a que se ascribe Luis Soane. A nivel internacional, o paso do XIX ao primeiro terzo do século XX está condicionado por dous grandes shocks: o da carnicería que xera a técnica na Primeira Guerra Mundial e o auxe dese fenómeno de masas que será o nazifascismo. O primeiro shock xera un clima intelectual contrario ao positivismo científico decimonónico e unha querencia pola historia antideterminista, non determinista, e, por certo, antieconomicismo. Paira tamén neste tempo a angustia existencial polo tempo mecánico e pola sociedade automatizada de masas. Pois isto é o pan noso de cada día, non? Pero daquela estaba comezando. Lembremos a este respecto os comentarios de Vicente Risco en Míter Europa sobre o home estándar que el vía nas rúas de París e que o deixaban totalmente abraiado. O momento é tamén de confianza na vontade subxectiva fronte á estructura. Antonio Gramsci, como exemplo disto, dirá que hai que usar o optimismo da vontade, malia que tamén usemos o pesimismo da razón. Vitalismo e vontade cara a acción son, pois, outros dos tropos frecuentes neste arranque de século. Así mesmo, contraponse tamén a lógica formal frente á lógica dialéctica. Este tipo de ideas todas impregnan tanto o pensamento de dereitas como de esquerdas na época. Na dereita podese sinalar ao filósofo alemán Heidegger, co seu regreso á filosofía do ser, e tamén a corrente de raíz nietzscheana da Revolución Conservadora Alemana, por exemplo, Spengler, que tamén influiría en Risco bastante. En canto á esquerda, son pensadores como Sorel, Lukács, Benjamin, do que vamos falar bastante aquí, Gramsci ou Mariátegui, o peruano,
E despois a Escola de Frankfurt, cos hegelianos Horkheimer e Adorno. Todos estes autores revisan o economicismo evolucionista do marxismo socialdemócrata, o marxismo do 19, que era precisamente o marxismo que non gustaba aos homes da xeración nós, precisamente porque o asociaban o marxismo como unha especie de antihumanismo e mecanicismo, non? Tiñan esta visión que era o marxismo da Segunda Internacional, basicamente. Neste tempo histórico xorde un novo marxismo que redescobre a importancia da cultura, da política e os saltos na historia. Lenin, como líder que desafía o esquema marxiano facendo a revolución nun país atrasado, é un epígono deste novo marxismo. Desafía totalmente a lógica do marxismo da Segunda Internacional. Gramsci e Lukács serán os dous grandes teóricos deste marxismo. Un pensador que marcará enormemente o debate intelectual nestas coordenadas que estuvo a comentar é o francés Henri Bergson. As súas reflexións sobre o tempo, teorizando a noción subxectiva do tempo fronte ao tempo mecánico do reloxo, é un filósofo que sobrevoa o clima intelectual desta época. Lembrade a viñeta de Castelao sobre o home que non sabía en que hora vivía, na que vemos un home con aspecto confuso nun cuarto cheo de reloxos de todos os tamaños. As ideas de Bergson estaban implícitas aí. Bergson inflúe en Antonio Gramsci a través de Sorel. Sorel formula nun libro seu a idea do mito revolucionario, que despois recollerá Benjamin. En Notas sobre Maquiavelo, que están nos cadernos do cárcere de Gramsci, este escribe algo que o relaciona coa importancia do mito mesiánico, que é algo do que seguramente vai falar Pablo, cando fale de Soane e Benjamin. Entón leo o que dicía Gramsci sobre Maquiavelo. O príncipe de Maquiavelo podería ser estudado como unha exemplificación histórica do mito soreliano, é dicir, dunha ideoloxía política que non se presenta como unha fría utopía, nin como unha argumentación doutrinaria, senón como a creación dunha fantasía concreta que actúa sobre un pobo disperso e pulverizado para suscitar e organizar a súa vontade colectiva. Vemos aquí a idea do mito como gran unificador da vontade do pobo. Gramsci tamén dirá, nas notas sobre Maquiavelo, algo que lembra poderosamente o Castelao do discurso sobre a forza do mito por excelencia entre nós, que é o Alba de Gloria. O Alba de Gloria podemos dicir, citando a Gramsci, que é a fantasía concreta do nacionalismo galego. Castelao, no Alba de Gloria, escribe sobre Alexandre Bóveda que era parte, cito, da moitedume de luciñas e vagalumes que mantiñan viva a tradición emancipadora galega. Sí, como os vagalumes que moito tempo despois outro gramsciano, que é Pasolini, asociará as culturas subalternas agrarias da Italia meridional sepultadas polo capitalismo. Vemos que todo eso está como enlazado, hai unha corrente aí de pensamento que recorre todo isto, chega hasta Pasolini, non? Sí. Bóveda é para Castelao pura lenda inserida no pobo, un ser mítico que está xa fora da historia. Nunha liña próxima a esta, Gramsci escribe sobre Maquiavelo. Maquiavelo mesmo se volve pobo, confúndese co pobo, mas non cun pobo concebido de forma xenérica, senón co pobo ao que Maquiavelo previamente convenceu co seu traballo, do cal procede e se sinte a conciencia e expresión e con quen se identifica totalmente. Juan Mayorga, que é un estudoso da obra de Walter Benjamin, sinala como Bergson tamén inflúe en Benjamin. Dice Juan Mayorga: Benjamin di moverse aquí preto da chamada filosofía da vida, entendendo por tal un conxunto de tentativas feitas desde finais do XIX para apoderarse da experiencia verdadeira en contraposición á existencia normatizada, desnaturalizada das masas civilizadas. De novo, risco abraiado como estándar. Entre estas tentativas sitúa Benjamin a filosofía de Bergson. Sobre a historia a contrapelo en Benjamin, que tan importante é para a lectura que fai Pablo de Luis Soane, Mayorga di: a historia a contrapelo interésase por aquilo que non causou efecto, polo que non sobreviviu,
Por iso quere Benjamin que o historiador materialista revele o negativo da tradición burguesa. O seu proceder debe ser análogo ao do aparato fotográfico, que converte as luces en sombras e as sombras en luces. Bueno, en Vagalumes, a Santa Compaña dos Inmortais de Castelao sería tamén unha forma de revelar ese negativo e de actualizar ese repositorio de figuras que en momentos de perigo podemos acudir a elas para volver a tomar impulso, non? É interesante, sigo no texto, esta apelación á tradición que fai Mayorga para o nexo que, como dixen, se pode establecer entre algunhas ideas benjaminianas e Castelao. A idea de tradición como unha sorte de repositorio, que acabo de dicir, ao que regresar para volver con ímpeto novo, está presente no Rianxeiro. Di Castelao, cito, pero a tradición, que é o pasado proxectándose no porvir, non pode confundirse coa historia. Isto desenvolví no libro máis por extenso, pero só vou apuntar que a idea que se pode atopar noutros, que esta idea, se pode atopar noutros autores ibéricos contemporáneos de Castelao e os que Castelao coñeceu. Así, por exemplo, a noción de intrahistoria en Unamuno ten algo tamén de aire de familia. Para Unamuno, a intrahistoria era unha especie de historia subterránea da xente do común que permanece por debaixo do devir da historia oficial. Isto é semellante á contraposición que atopamos en Castelao, que en Leo sempre en Galiza, eso está profusamente ao longo de todo sempre en Galiza, unha oposición entre historia e tradición. Historia e tradición. Igual que eso, intrahistoria e historia en Unamuno. E outro autor tamén contemporáneo como Ortega y Gasset, cando el no seu escrito sobre a nova política separa entre España oficial e España vital. Volvemos un pouco ao mesmo clima ideolóxico, non? Canto á visión dialéctica implícita nas teses da filosofía da historia de Benjamin, esta tamén se pode detectar no Castelao que citaba o hegeliano Heine. Eu creo, e repito con Heine, que dende a máis pequena fiestra pode contemplarse a inmensidade do ceo, como dende a máis pequena terra se pode comprender a grandeza do mundo. O mesmo sucede coa idea de que é posible pensar o progreso como un regreso ao pasado, algo que o de Rianxo mostra no diario de 1921. Aquí un Castelao pouco convencido coas bondades da maioría da pintura vanguardista que el mira en París na súa viaxe, escribe: sempre foi para min unha verdade indiscutível que para pegar un brinco é moito mellor dar un paso atrás. Mais agora atópome cuns artistas que pechan os ollos á tradición para pensar que así chegarán primeiro a un fermoso futuro. Unha aseveración que, lonxe de caer no reaccionarismo, como podía pensarse, aparece matizada e desenvolvida do seguinte xeito noutra parte deste mesmo diario, di Castelao. É indubidável o desexo que se ten de rehabilitar a Idade Media, ou sexa, o desexo de voltar atrás, pero coa experiencia do camiño andado para que o movimento a seguir non sexa unha circunferencia, senón unha volta de espiral. É dicir, non hai un regreso ao mesmo, non? Que é a idea de Nietzsche, non? Un regreso ao mesmo, sino que é unha espiral, sempre se está progredindo de alguma maneira. Así mesmo, cando Castelao viaxe polos Estados Unidos defendendo a legitimidade da Segunda República, deixará escrito nos seus diarios persoais que, cito, as rexións industriais son o esterco do progreso. Son necesarias, pero noxentas en sí, como son noxentas as tripas que nos levamos no bandullo. Esta fealdade do industrial, que hoxe nos resulta familiar, leva a Castelao a dicir que ali nos Estados Unidos somente se poderá vivir o día que se limite o progreso, é dicir, o día que se tire do freo de emerxencia, como proporá Benjamin nas súas teses sobre a filosofía da historia. Pretendo apuntar, e agora xa vou rematando, pretendo apuntar con toda esta conversa, que si Castelao, que si Gramsci, que si Benjamin, que si Seoane, dúas hipóteses que vou formular a xeito de pregunta, por si Pablo ten a ben debatilo, ou podemos debatilo despois os que estamos aquí. A primeira hipótese, en forma de pregunta, pregúntase se Luis Seoane non atopa no nacional popular do Gramsci que el recibe a través de Agosti, según descubriu Pablo, e tamén no aroma que hai benjaminiano, digamos, na soldadeira, que tamén Pablo detecta, algo que en realidade el xa tiña, porque formaba parte da propia tradición galeguista da que el viña.
sobre todo na idea galeguista teorizada por Castelao, como tratei de aquí de expoñer así dunha forma breve. A segunda hipótese pregúntase se a interpretación de Castelao como teórico do nacional popular e historiador a contrapelo que propoño e a concepción política destes elos perdidos dos que falamos, entre os que se atopa Seoane, non nos permitirían establecer mellor o nexo entre o galeguismo republicano de Castelao, o galeguismo de preguerra, e a tradición nacional popular que o nacionalismo marxista dos 60 recolle das teorías do terceiro mundo. É dicir, do marxismo creado na periferia, dos que miran de lonxe, creado nos povos sin historia, tamén desafiando a noción dos povos con historia que era que impernaba o marxismo da Segunda Internacional. Entón, se isto permite trazar mellor este nexo e non ver, como a veces se suxire, unha especie de antagonismo entre o galeguismo de preguerra e o nacionalismo marxista dos anos 60. Eu creo que hai uns elementos de continuidade clarísimos e os elementos de continuidade teñen que ver con isto. Non é cuestión de se os de preguerra eran antimarxistas ou non. O máis importante para min é que a idea do nacional popular estaba no galeguismo de preguerra e continúa no nacionalismo marxista dos 60 e polo medio estes autores, entre eles Seoane que estuda Pablo, tamén elaboran unha noción do nacional popular. Para min ese é o nexo de unión. E nada, moitas gracias pola escoita e deixo-vos con Pablo a ver que nos conta. Bueno, vou acabar de tomar a nota esta para despois abrir estas preguntas que propón David. Vale. Bueno, pois eu en primeiro lugar dar as grazas a Maribel por acollernos aquí e por organizar isto, e a Libraría Cartabón, e dende logo a David tamén por prestarse para acompañarme aquí, e a Laio Vento por imprimir este libro que lles mandei. E aos que o vaiades ler ou non, que estades aquí escoitando, pois tamén polo tempo que pasamos conversando. Moitas cousas que di David. Eu case que o que vou facer é ir facendo vou vos contar un pouco a historia material do libro, como de escribilo, e un pouco o libro ten como 3 partes claras que se poden diferenciar. Vou ir rapidamente pasando por elas. En algún momento tocarei algunha destas cousas que propón David, pero se non, na parte final dende aí eu ábrome a esa conversa que ti propós, se che parece, o que quede sin decir. Entonces, eu contaba un pouco, David, como é a miña traxectoria. Fixen investigación, eu marchei para Nova York para facer unha tese de doutoramento sobre a teoría literaria do nacionalismo marxista galego dos 70. Pero cheguei ali e deime conta de que aquilo non tiña moito espazo para o diálogo cun departamento de estudos ibéricos e latinoamericanos, que era onde eu traballaba. Entón, outra cousa que fixera por encargo dunha profe miña aquí de Santiago fora facer unha reseña das actas do Congreso polo Centenario do Nacemento de Seoane. E empecé a tirar dese fío para algúns cursos de doutoramento, e daí saiu a cerna da miña tese de doutoramento. E despois convertida, porque a tese tiña máis materiais, case todo estaba centrado en Seoane, pero había tamén materiais sobre outros exiliados republicanos, manifestamente sobre María Teresa León e máis un editor catalán, Joan Merli, e dai eso depurado dou nese libro de investigación que mencionou David, en varios artigos. Que pasou con isto todo? Que eu, cando viñamos vivir pa aquí a comezos do 22, hai agora un ano e medio, tive unha sensación forte de que estaba a escribir sobre literatura e cultura galega para revistas académicas inglesas ou prensa académica como a CSIC, que en algúns casos a xente
que a min eso axudábame a consolidarme laboralmente, pero ao mesmo tempo distanciábame de un público potencial que a min me interesa moito, porque estas investigacións e sobre todo a parte máis ensaística delas, no sentido do ensaio como asumir un risco, o ensaio como usar uns indicios e falar de nunha posición menos cómoda cada investigación. Na investigación, pois falamos con cousas moi cosidas, moi atadas, digamos que vistes todo de moita evidencia, entón, pois, eso dache unha seguridade a hora de falar. O ensaio, botaste un pouquiño máis ao monte, non? Digámoslo así. Entón, desa vontade ven o feito de poñerme a escribir este ensaio que lles mandei a Laio Bento, que moi rapidamente quixeron que se publicara, e aí está o libro, entonces. E o libro, a lectura que eu propoño de Seoane vai centrarse nos anos 50. Os anos 50 como un momento de perigo, non? Momento de perigo é unha expresión que usa Benjamin para referirse a eses momentos de crise no presente, nos que o presente nos forza a mirar cara ao pasado e buscar no pasado solucións, non? Buscar, diría Traverso, darlle nova vida aos desexos do pasado, entón darlle no presente nova vida aos desexos do pasado. Iso é o que pasa na miña lectura con Seoane. Aquí, despois, falamos un pouco, entón, eu o que penso, fago un inciso, eu o que penso é que en Seoane, dende logo, esa conexión está, pero en Seoane hai unha conexión forte xa co marxismo europeo durante os anos 30. Eles é todo o que teñen acceso. Hai que pensar que toda a arte, e David fixo referencia a algúns movimentos artísticos, toda a arte é unha arte ensaio forte nos 20-30, non? E eles lían as revistas, recibías Camilo Díaz Baliño, recibíanas, e eles líanas en tempo real, non? Entón, el xa está con ese ambiente intelectual, ten unha certa conexión xa neses anos, non? Entón, digamos que esas dúas familias de pensamento que se misturan nel, e que eu creo que se cadra a novidade do libro é que non foran tan separadas para despois ser pensadas xuntas, porque unha delas aquí non se lle prestou moita atención, que é a educación de Seoane nese pensamento romántico revolucionario da Europa dos 30, pois esas dúas eu creo que estaban xa nese momento, non? Entón, ese momento de perigo que son os anos 50, que pasa nos 50? Claro, a comezos do ano 50 morre Castelao, comezos, na primeira semana. 6 meses despois fundas a Editorial Galaxia. Entón, o 25 de xullo do 50 tamén. Entón, que vai a pasar? E aí empeza a hexemonía de Vigo no libro galego, que ainda andamos hoxe nes... No. Que vai a pasar? Todo ben, eu son dunha vila pequena, eu mentras haxa libros que se impriman, que se compren, que se leven, eso, dicía Maribel que nos van queimar, esperemos que non. Que vai a pasar entón nese momento? Que se dá un proceso que en certa medida é natural, que é que empeza aquí a recuperarse unha vida literaria, unha vida cultural que durante os anos 40 se mantivera no exilio, non? Aquí pouco e pouco, e cos problemas da censura, pois empezan a facer, sobre todo Galaxia, pero ao redor de Galaxia, aquí está Monterrey, aquí está Castrelos, moi pendente de ser estudada, toda a literatura popular de Castrelos, evidentemente, aquí, digo aquí en Vigo, non? Pero estánse a facer moitas cousas, despois aparece Xistral, que xa é máis contra o final da ditadura e tal, pero bueno, Xistral con esas coleccións de poesía, dai salen moitas voces que son de relevancia na literatura galega do 20, sen dúbida, non? Da Terra Chá, esa xente da Terra Chá. Entón, que está a pasar neses anos 50? Que se dá un cambio nos equilibrios culturais do galeguismo. Entón, móvese cara aquí un pouco a lideranza dentro da literatura e da cultura galega. En Buenos Aires, ao mesmo tempo, o grupo artellado á volta de Castelao perde certa orientación, é dicir, era un grupo no que moita da dirección a que a mantiña era un certo liderazgo forte de Castelao que queda un pouco descabezado, digo ás veces, non? Que son un pouco así, pero penso que queda un pouco... Entón, nese contexto,
un grupo de intelectuais que viñan tendo moita importancia no mantemento da vida cultural seoana. Hai que pensar que participa na Comisión de Cultura do Centro Galego. O Centro Gallego de Buenos Aires aglutina grupos conservadores máis ben dentro da cidade, pero el participa na Comisión de Cultura, ten así unha serie de apoios que lle permiten ter moito poder, como por exemplo dirixir a revista Galicia durante case 2 décadas. É unha fonte de ingresos por momentos, pero ele ainda sigue dirixindo cando xa non precisa eses ingresos. Seoane desde a segunda metade dos 40, últimos 40, empeza a vivir cómodamente da venta de arte. Entón, cada vez máis cómodamente, vamos, pero xa vive deso ben. Entón, o que vai a pasar neses anos 50 é que este grupo de intelectuais que mantiveran Seoane, entón, Revista Galicia, varias editoriais que funda xunto con Arturo Cuadrado, nas que se mantén a publicación de libro galego, varias revistas de Mar a Mar, Correo Literario, Cabalgata, eles pensan que nese momento desaparecido o proxecto de Castelao, un proxecto que esmorece tamén, hai aí todo o que é o proxecto galeuscano, todo o que é Galeusca, que é este momento de ultraliderazgo dentro do exilio do Lendakari Aguirre, unha cousa así como un pouco asimétrica, que cando está cambiando o goberno para París e tal, entón aí entra Castelao sin carteira, pero todo ese proxecto Galeusca non funcionaba como ben vía el nas cartas, é dicir, para Galiza era o único que había, para os vascos e catalás non, era unha estrategia máis das que había. Bueno, entón esmorece todo. En Buenos Aires non está a haber un proxecto literario cultural e aparece esta xente. Que pasa con esta xente artellada ao redor de Seoane? Que era moito máis de esquerdas, eran moitos militantes comunistas, como era o caso de Lorenzo Varela, como era o caso despois chega Ramón Valenzuela, que é verdad que entra máis tarde, pero o propio Seoane sempre no ámbito do filocomunismo. Seoane, bueno, o filocomunismo normalmente usase dentro do outro lado para mirar, pero digamos de compañeiros de viaxe. Seoane no 32 hai unha entrevista que fai Álvaro de las Casas, cando ainda Álvaro de las Casas non fora o que despois foi Álvaro de las Casas, pero fai unha entrevista e Seoane preséntase como estudante marxista, é dicir, estudante como marxista, ali, pois, presidente de tal, estaba García Sabel, que eu creo que non me acordo de cargo tiña, o representante dos estudantes era Carballo Calero, e tal, e Seoane, estudante marxista, e as respostas son respostas claramente artelladas nesas coordenadas, non? Entón, este grupo, neses anos, intenta tomar o testigo e ser eles quen lideran un proxecto cultural dende Buenos Aires, artellando cara á esquerda. Hai un momento na historia intelectual argentina, hai unha historiadora, Adriana Petra, que fala do momento peninsular. Nos anos 50, un momento peninsular en Argentina, e peninsular referido á influencia italiana. E aí Gramsci é moi lido dende, é dicir, Gramsci, os cadernos do cárcere edítanse no 51-52. Como 3-4 anos despois de que eu cando lía eu uso moito a nivel teórico os pensadores da nova esquerda británica, que son os marxistas que se artellaron. Mira, aquí creo que nos acompaña alguén que se artellaron nun grupo que despois se chamaron os estudos culturais. Eu lembro que un destes pensadores, Stuart Hall, el dicía que eles non chegan a Gramsci ata ben entrados os 60, cando vai Williams, invítano a unha serie de conferencias no Centro de Estudos Culturais de Nápoles. En Argentina estaban lendo a Gramsci 51-52, nos 60 xa teñen editada Literatura e Vida Nacional, con prólogo de Dr. Pablo Agosti, precisamente, non? Entón, está a pasar isto en tempo real, ten unha influencia moi grande nesa conceptualización que Seoane está a facer do nacional popular, dende logo. Que pasa nesa conceptualización do nacional popular? Que eles progresivamente, ese proxecto que tiñan de entrar no mapa do galeguismo galego cun proxecto forte de nacional popular, ven que se lles pecha. Por un lado, en Buenos Aires, o grupo que quedaba de galeguistas non recoñece a súa, digamos, o capital simbólico que eles reivindican. Capital simbólico, que é unha maneira de falar así máis ou menos para que nos entendamos, prestixio nós témolo na medida na que nos é recoñecido. É dicir, na vida case todo o real é relacional, pero dende logo unha cuestión simbólica como o prestixio é puramente relacional. Entón, no seu caso non hai ese recoñecemento, nin tampouco do lado daqui, da xente que estaba a traballar con Galaxia, cos que teñen unha relación constante. Seoane terá ata o final dos seus días. Un problema que hai na relación de Seoane con Galaxia é que está chea de mitificacións, é dicir, non está estudada moito os problemas que houbo,
nin as colaboracións que seguiu a haber, porque hai que ter presente que Seoane publica no 73 as Comunicacións Misturadas, que é un libro fundamental, porque é unha escolma que el fai traducida ao galego das audicións radiais publicadas en Galicia Migrante e tal. Entonces, aí prodúcese un peche en certa medida. Eles pensaban que estaban a xerar un proxecto para as novas xeracións que en Galiza estaban a crearse de galeguistas. Hai que pensar que aquí está empezando a escribir Mourullo, está empezando a escribir Ferrín, Xoana Torres, están as xeracións das festas minervais, entón eles pensaban que podían conectar con esta xente. E nesa incapacidade de conectar prodúcese ese momento de peche, ese momento de perigo. Fixen un discurso que case era a presentación inteira, pero veño do momento de perigo. Veño do momento de perigo, eses momentos de peche nos co presente nos forza a ir buscar ao pasado motivos para seguir crendo no futuro, por así decirlo. Entón, ese momento de perigo é no 56-58 un ciclo de desencontros tanto co galeguismo de Buenos Aires como co daqui. Empeza ca organización do Congreso da Emigración Galega, que é no Brado 56, en xullo 56, co centenario do banquete de Conxo, e continúa coa visita dende outubro dese mesmo ano aquí do presidente dunha asociación que eles montan de intelectuais, a GEA, que é Antonio Baltar, referiuse David a él, un médico dunha familia de Rianxo tamén, originalmente, de médicos republicanos progresistas, e remata coa agre polémica epistolar con Ramón Piñeiro a comezos do 58, na que suspende as relacións co Grupo Galaxia durante case un ano, coa excepción de cartas contadas con Paco del Riego. Entón, ese momento de perigo constitúe a segunda parte do libro. E a terceira, que é en diálogo coa literatura de Seoane, co poemario As cicatrices e coa obra de teatro A Soldadeira, eu creo que para chegar a ela vou tirar de vos cara a primeira, que é a relación de Seoane co pensamento romántico. E aí interactúo un pouco con algunhas das cousas que dixo David sobre a tradición, é dicir, romanticismo entendido como un rexeitamento da lógica matemática que está detrás da razón moderna, entón unha volta a un momento premoderno que na historiografía cultural galega é o baixo medievo, dende logo. Se pensamos en moitos dos mitos fundadores da historiografía nacional galega, moitos deles están no baixo medievo, non? E o propio Seoane, moi gráfica é a súa serie de 18 xerras, con cabezas de grandes persoeiros, pois se pensades, a maioría deses son heróis populares ou heróis das revoltas do baixo medievo galego, non? E Seoane en quen se apoia para ir aí, non? Pouco estudado, eu creo, pero un espírito romántico fundamental da historia cultural galega, que é Benito Viceto. Entón Seoane lê todo a través de Viceto, lê a través evidentemente da historia, pero eu creo que, aínda que el fai unha escolma da historia, eu creo que Seoane é unha lectura moito máis Hidalgos de Monforte que a historia, porque en Viceto non se sabe se a historia é novelada ou a novela é o Walter Scott galego, non? Bueno, whatever, pero efectivamente Seoane lê a través desa mitificación que fai Viceto das loitas populares do baixo medievo, non? Eu aí estou moi de acordo con Carlos Barros, no que el di Carlos Barros, bueno, ten sentido, é que é case de sentido común, é dicir, o que é en inglés diríamos early modern, non? A primeira, a modernidade temperá, pensada como os séculos de ouro, por exemplo, na literatura castelá, aquí coinciden cos séculos escuros, entón ten sentido que na historiografía intelectual galega se vai a buscar moitas veces antes deso, é algo que fai Seoane tamén, non? Entón, ese eixo de Seoane como un que está en todo momento nos seus escritos de mocidade, podemos apreciar eso, digamos, Seoane como romántico, Seoane como un pensador que está constantemente orientado cara a busca de tradicións premodernas que lle permitan de alguna forma saltar por encima desa lógica, desa razón matemática que se demostra nefasta sistemáticamente na primeira metade do século XX, para ir buscar ali de alguna maneira pois historias pendentes de restauración, pendentes de ser trasplantadas a un presente máis fértil. E aí é onde na terceira parte do libro, entonces, eu falo de como no seu... é que quedou un pouco algo sin decir, e se cadra estou a facer moi sinuoso todo, doume conta, pero é porque o que estou a intentar facer é falar un pouco co que dixo David,
pero se algo é moi enredado, podo despois desenredalo tamén, porque tamén podes preguntar Bueno, aí entón cando hai unha cousa que quería decir, fago un inciso que vai ser 2 minutos. Hai que pensar que o proxecto que eles teñen está dirixido a eles a xente de Galicia Emigrante monta unha revista, Galicia Emigrante, unha audición radial do mesmo nome, unha asociación aguea. Eles están a dirixirse ás mozas e aos mozos emigrados de primeira e segunda xeración. Están a decir, vamos, a súa imaginación do nacional popular é dirixida a ese público, un público que moitas veces non fala galego e nin falan galego na súa casa, se cadra, pero ten vontade de coñecer a historia dos seus devanceiros. É dirixida a ese público e pensando que poida ser un exemplo dun tipo de historia nacional popular, un tipo de cultura nacional popular que poida ser aplicada a Galiza. Ofenderse esa ponte é cando hai un momento de perigo, vale? Entón, na resposta a ese momento de perigo, Seoane, pa min, agroma o forte vencello que está en Seoane coa Europa de entreguerras. Ahora está un mozo na Universidade da Coruña a empezar unha tese de doutoramento que eu alégrome de que se puxera a traballar sobre isto, Vítor Xiadás, un mozo que é pouco máis novo que a min, pero tamén son un mozo. Pero que está a traballar sobre a Biblioteca de Arte de Seoane, que está depositada na Real Academia Galega, e seguimos a Biblioteca de Arte de Seoane, vemos que moito do que el segue a comprar aínda despois, aínda nos anos 50, é arte de artistas principalmente activos e senlleiros nos anos 20 e 30. É dicir, entón Seoane en certa medida reactiva o elo do que falaba David. A min interésame moito, sobre todo, e se cadra non o digo tanto nos libros, reactiva Seoane a súa educación nos 20 e 30 na Europa no que chama Manolo Sacristán o desbordamiento idealista, co que certos pensadores responden ao colapso do marxismo positivista dende as últimas 2 décadas do XIX. E a min, eu creo, e sin duda Benjamin é o pensador máis influente nel, volver a Hegel, é volver a Lukács. Pero Lukács tamén volver a Hegel. Sí, é volver a historia da conciencia de clase, que é o Lucas máis hegeliano, é dicir, fora do libro primeiro, que era máis teoría literaria, pero refírome volver. Lukács empeza Historia da conciencia de clase, que é un libro 23, con unha carta de Marx a Arnold Rush, que di o mundo ten un soño do cal só fai falta tomar conciencia para poseelo en realidade, non? Para posuílo en realidade. É dicir, que é todo o que despois Gramsci teoriza na súa impugnación a xerarquía de estrutura de base e superestrutura. Entón, de alguna maneira, Seoane conéctase con todo este pensamento, é dicir, a base romántica de Seoane e a súa educación marxista leva a conectarse. A mí non me consta que Seoane lera Benjamin, é dicir, a mí non me consta que Seoane lera Benjamin, pero como Seoane nos anos 50 responde a este momento de perigo, outra vez, o momento de perigo é unha categoría que usa Benjamin, é dicir, é unha categoría filosófica que el di que, reitero, estes momentos nos que o presente se nos pecha adiante e forzanos a mirar ao pasado para buscar nel respostas ou para salvar ali tradicións. De alguna forma, en Seoane fai algo homólogo, que empeza a facer algo homólogo desde mediados dos 50, non? E aí está a miña lectura da soldadeira e das cicatrices, non? Da soldadeira e das cicatrices, Seoane vai á Primeira Guerra Irmandiña, que é unha guerra igual que a segunda, pero a Primeira Guerra Irmandiña nin sequera é unha guerra maior nos libros de historia, entón, pero que el nin sequera vai ata o final da guerra, é dicir, el colle unha serie de artellamentos ás portas da cidade de Compostela que nos cales se dá un proceso de toma de conciencia por parte de un grupo de labregos que acompañan a unha persoa moi interesante tamén a hora de revertir as xerarquías. A conductora de Seoane, a desencadenadora desta toma de conciencia, é unha personaxe que nas nosas historiografías culturais está proscrita, porque son as soldadeiras, moitas veces erróneamente pensadas e asociadas coa prostitución, non? Entón, el colle esa personaxe dos camiños proscrita, como a eles, non? Como os emigrantes. Seoane hai unha obsesión na súa escritura e na súa iconografía cos vagabundos, ou vagabundos,
inframundos ás veces, non? Pero sempre connotados positivamente, porque os que están nos camiños, os que están do lado de fora, moitas veces teñen unha mirada máis lúcida que os que están dentro, non? Entón el colla alguén que ven de fora, que é a soldadeira, e colla e dalle a ela a palabra. A soldadeira Minia, pois, cumple un doble rol na historia. Cumple o rol de coller aos irmandiños artellados a fora da cidade, e coller a súa consigna e irlle a levar aos artesáns que se teñen que levantar dentro da cidade, e cumple tamén o rol, está acompañada por 3 campesiños chegados da Galiza franquista, do tempo na que a obra está escrito, e cumple o rol de ensinarlles a eles que esa guerra de hai 500 anos, 520 ou 30 anos, é a guerra deles tamén. 520 exactamente. É a guerra deles. Entón, esa guerra é a guerra deles, é un problema que queda aberto, é que hasta que non, é dicir, que esa guerra que se perdeu daquela segue pendente de ser gañada, porque nunca se acabou. Rematan ao final da obra de unha das personaxes. Esta, podo ler unha pasaxe, se me permitides. O corpo de Minia, moribunda, chega ao campesiño, ao campamento onde están afora os irmandiños, non? E non pasa nada, porque ela, se cadra, ese corpo deixa de existir, pero o que ela tiña que facer era crear conciencia nos habitantes do presente, eso xa está feito, non? Di, deixa, con seguranza que vai curar. Entendémolo todo, ficamos contigo, con ila e con todos, ficamos ao que Deus queira, a loitar, ila sanará e gañaremos esta guerra. Non sabemos cando, mas gañarémola. Non importa que sexamos nosos que a gañen ou os nosos fillos, mas gañarémola. Estamos gañándoa, aínda que a cada nova xerazón semelle non importarlle. Estamos gañándoa desde fai moitos séculos, dende que se principiou, non sabemos cando. A min recórdame moito a tese sexta de Benjamin, cando di aquilo de que nin sequera os mortos estarán a salvo. É dicir, é necesario quitar a tradición das mans do conformismo, di noutra tese, pero é que nin sequera os mortos desa tradición estarán a salvo se non restituímos no presente o lugar que lle corresponde a esa tradición. De alguna forma, a min o que me parece con este ensaio é camiño cara facer un pouco de debate co que decía David e abrir a preguntas, porque creo que foi un sinuoso demais, pero de alguna forma o que me parece que tiña sentido facer con este ensaio era poñer en circulación, eu non sei se restituir, eu diría máis ben trasplantar aos debates de hoxe unha liña de pensamento sorpresivamente para min, segundo iba coñecendo, pouco presente pola figura que é Seoane na nosa historia cultural, unha liña de pensamento que nos empurra a concibir as derrotas, os momentos nos que a historia se pecha diante de nós, como batallas dunha loita máis ampla, como batallas e tamén a historizarnos nós mesmos, a historizarnos e entender que nós estamos a formar parte dun momento, é verdade que con certos tintes catastróficos esta fase histórica na que estamos a vivir, sobre todo por cuestións medioambientais, pero é dicir que, digamos, pertencemos a unha historia que está chea de caídas e de erguerse e non é moi diferente. En certa medida, tomar conciencia do proceso no que estamos dentro desta loita empodéranos de cara a ter unha acción neste momento tan paralizante. É dicir, os textos de Seoane son moi apelativos nese sentido. Entón, este ensaio, que é un libro pequeno, é máis arriscado que a investigación nese sentido de coller unha serie de cousas que son as obras completas de Benjamin en inglés preséntanse como iluminacións, non? Que son como lumaradas. Moita da escritura de Seoane é así, é dicir, é incómoda a poesía de Seoane incluso. Vi un documental que di un amigo seu argentino, Seoane como persona é como os cadros, é o que ves nos cadros é el tamén, é fracción, é todo, pero hai lumaradas aí que desde unha experiencia do bordo constante, eu falo aquí desta expresión, a experiencia do bordo, estar a vivir sempre nun espazo no que non estás nin dentro nin estás fora, nun espazo liminar, non? Hai que pensar que Seoane, a súa familia ven a Galiza tendo el 6 anos e el pensa que está volvendo, el nunca estuvera aquí, pero el pensa que está volvendo para aquí, porque el xa tiña moito máis interiorizada a percepción de estar fora da casa ca, digamos, o enraizamento co lugar no que nacera, e despois volve exiliado a ese lugar. Entón, esa constante ida e vinda, Seoane non era de todo argentino ali, nunca deixou de ter acento galego, pero tampouco nunca foi aceptado como galego totalmente moitos dos espazos, non? Dende ese espazo liminar,
el fai unha serie de apelacións misturados moitas veces. El despois escribe outra obra de teatro, El irlandés astrólogo, que pon un peche a este ciclo literario moito máis grisallento, ao meu ver. É unha obra moi interesante, moito máis centrada no exilio dende un punto de vista pesimista, en certa medida, ou sin en certa medida. Pero hai no medio montes de lumaradas que apelan, que nos ensinan que dende eses momentos de exclusión, de liminariedade, que o século XX está cheo, e dende logo o XXI tamén, hai a posibilidade tamén de, diría Hannah Arendt, de defenderse creativamente da outcast, da marxinación social, da marxinación, non? Defenderse a través do intelecto. E iso é un pouco o que fai Seoane, non? Desde unha historia que é puro século XX, iso tamén é o que me sorprende, que Seoane se pense tan pouco en termos de relación coa historia do século XX. É dicir, Seoane é puro século XX, é emigración, despois é exilio, despois é todo o que é un artista internacional, transatlanticidade, é dicir, está no medio, e a súa, cando despois escribe Edward Said a finales do XX, e empeza a teorizar os estudos postcoloniais, todo o que empezan a teorizar o que é a conciencia moderna e a posibilidade de identidade na sociedade moderna, Hall tamén, de logo, pois, é dicir, Seoane, a súa vida forza a ter experiencias e a súa capacidade intelectual a telas canalizado a través de escritos e de obra plástica que dialogan con moito do que se está a facer noutras culturas nacionais. E aquí non se lle prestou tanta atención a iso, non? Entón, eses son un pouco os fíos que eu fun querendo xuntar neste ensaio. Non sei se cadra fun un pouco laberíntico. Eu creo que estuve ben. De todas formas, a xente poderá agora solventar dúbidas, se quer. Así convidamos a participación. Pois non sei se alguén quere comentar algo, preguntar, corrixir. Bueno, en primeiro lugar, parabéns polo ensaio, Pablo. Bueno, foi un placer lelo, a verdade. Está escrito dun xeito e presentado dun xeito, penso que moi amable, dialogas moito co lector e, bueno, eu agradecino moitísimo. A min interesoume moito o comentario que faz do Seoane bicetiano, non? Pois esa atracción, non? Do Biceto escritor de romances históricos, mais tamén do Biceto historiador, non? Que tiña unha teoría e unha filosofía para a escrita da historia galega. E falando desa imaxe que propoñedes os dous, dese elo perdido, claro, Biceto tamén é un elo perdido, non? Na propia historiografía galega, non? Foi un home que no seu tempo competiu pois con outros modelos de facer historia nacional que despois se revelou como o murillano e que gañou, non? É dicir, Biceto foi un perdedor nese sentido e así moitas veces aínda a historiografía institucionalizada, digamos, galega, aínda se refire, non, ao Biceto romántico como un perdedor da historia, non, nese sentido. Entón, pareceume moi revelador tamén, ese vencello entre Seoane e Biceto nese sentido tamén, non sei, non é unha pregunta, é simplemente un comentario, porque me gustou moito esa parte do ensaio. Pero das unha serie de claves que a mí me parecen interesantes e que se cadra que o elo romántico, en certa medida, atravesa todos os pensamentos que aquí eu intentei xunguir, porque hai que pensar que Benjamin eran románticos, evidentemente, románticos revolucionarios, como eu penso que era Seoane, non? Entonces, en Benjamin fala do historiador materialista como basado nun principio constructivo, é dicir, basado nun principio, e iso é o que está en algunhas pasaxes de Seoane. Podo ler unha pasaxe se cadra. É dicir, Seoane chega a dicir: é máis importante o que se fai ao contar unha historia ca non o grado de veracidade que esa historia ten necesariamente.
Aviceto, que é un cepilla, non é necesariamente Murguía, son historiadores positivistas de finais do XIX. Esos son os que se cargan a Viceto. E Murguía sobrevive un pouco máis, e despois, pero Viceto está en Risco, está en Castelao, é dicir, Viceto aparece aí como esporádicamente, pero Viceto collou moi mal, é dicir, Cepilla, Nerea Mosquera, toda esta xente, se lo cargan vivo. Entón, non, sí, sin duda, pero o elo forte é o romanticismo de Viceto, entón, que eu creo que é o que Seoane ve, e para min conecto co pensamento revolucionario, romántico revolucionario, é ese principio constructivo da historia, é dicir, a historia non está para ser aprendida. Eu lembrome Collingwood na filosofía da historia decía unha cousa que me parece moi gráfica, que decía o máximo que podemos facer os historiadores é xerar a máxima cantidade de evidencia para que despois a xente se faga unha composición de lugar do que pasou. Que quero dicir nisto? Eu podo analizar que un barco está nesta dirección a esta velocidade. Eu deixo de mirar e despois está neste punto, que é o punto ao que chegaría se seguira na mesma dirección e a mesma velocidade. Pero eu non sei se foi daqui a aquí, porque eu non estaba mirando. Eu que podo reconstruir a dirección, a velocidade a que levaba, e cando chegou aquí, eso é un pouco, está no principio da filosofía da historia. É dicir, o pasado xa pasou, non é aprensible. Entón, en base a que toda a historia está basada nun principio constructivo, que rol lle damos ao principio constructivo da nosa relación co pasado? E aí está o principio romántico da narración histórica, non? En Seoane hai esta pasaxe, se me permitires, non é moi longa, doutra... Claro, eu ler pasaxes miñas sería, a min pareceme ridículo, pero di nunha audición radial, non? Falando desto, o principio constructivo da historia, de que ten máis valor, se ten máis valor a posibilidade de volver ao que pasou ou a capacidade de xerar coa nosa narración sobre iso, de xerar, digamos, novas subjetividades, de desbloquear, non? De desbloquear momentos históricos ou situacións así. Alguén virá que recollerá eses nomes que agora evocamos nebulosamente. Alguén virá, daí ben o título, non? Ainda veo algunha xente para ser un día de xullo en Vigo. De xuño aínda, pero xa estamos case nela. Alguén virá que recollerá eses nomes que agora evocamos nebulosamente. Seleccionará fielmente feitos e dados, controlará datas e contará con toda a verdade as súas vidas. Serán os nenos do país galego do futuro os que quererán imitalos, igualar a súa dignidade, o seu desinterese, as súas mortes. E cando todos ou case todos os que pactaron coas circunstancias, perderon a fe e tiveron medo, estén xa esquecidos, medrarán polas fantasías eses heróis como viñeron crecendo a pesar dos cronistas que hoxe apenas lembramos. Eu pensaba que a cita era máis longa. Más adiante di, porque cada pobo exalta e recría os seus propios heróis, cada vez adornándoos con novas prendas. Así remata esta pasaxe. Se a cita fose un pouco máis longa, supoño que está posto adiante ou atrás. Entón, ese principio constructivo que está na base do romanticismo, da historiografía romántica, ese principio da vontade, non? Que está moito da filosofía romántica, que era moito máis importante, é dicir, a vontade de facer cousas que non o material real obxectivable que xurdía. A aplicación deso, a narración histórica, xungue moito a conexión de Seoane co que Lowy chama o romanticismo revolucionario, non? O libro ese de Lowy que tú citas aí, tamén o cito no libro de Castelao, porque me parece moi iluminador. Sí, claro, joder. Porque, bueno, vertebra esa complexidade ou superar, digamos, ese antagonismo fácil entre o progresista reaccionario, romántico clásico, e como a cousa é moito máis complexa, non? Falando de Viceto ou da historiografía romántica, é curioso como ese tipo de historia regresa, pero regresa xa na época científica. Quero dicir, os historiadores tipo Thompson, o marxismo británico, que non son fabuladores, pero que sí que se definen a sí mesmos tamén como románticos de alguna maneira, utilizan un pouco esquemas desa historia romántica non para inventar, sino para buscar novas maneiras de indagar na historia, non? E é curioso, non? Por exemplo, Viceto, o tema dos irmandiños e Viceto, non? O dos hidalgos de Monforte, creo recordar que en algún momento el fala dos irmandiños e os vincula cos comuneiros de Castela, non? Por exemplo. Claro, eso pode parecer un dislate histórico, non? Pero hai xente que está escribindo ahora sobre os comuneiros de Castela e está vencellando
tamén cos irmandiños, coas germanías levantinas, da Coroa de Aragón. Quero dicir, o que pode parecer un dislate dun historiador romántico que fabula, vemos que despois pode abrir vías de investigación que son bastante razonables, non? E, por exemplo, a investigación de Thomson sobre a formación da clase obreira, non? Frente á visión, por mellor, máis de Althusser, de a clase obreira como algo estructural que a propia posición no modo de produción xa define, pois a de Thomson é máis histórica, e entón empeza a rastrexar e empeza cos artesáns, empeza cos pequenos agricultores. Claro, todo isto na ortodoxia marxista era bueno, reaccionario, ou era romántico, pero bueno, todo eso despois podes contrastalo con criterios científicos e buscar campos de investigación fértiles, non por fabulación, non? Claro, bueno, é que a versión científica da nova esquerda, que despois se chamaron estudos culturais, eu creo que ten unha influencia moi grande de un proto-postestructuralismo que son as primeiras lecturas de Gramsci, que é un eu diría así, non? E se van nese sentido, o que eu digo, é dicir, no medio dos cadernos do cárcere de literatura e vida nacional ainda hai outro libro que non me vou lembrar, que edita tamén Edicións Lautaro en Argentina, de Gramsci. É dicir, se van estar nunha posición privilexiada, porque, reitero, esta xente, os de Birmingham, non leron a Gramsci ata se cadra 15 anos despois desto, ou 12 anos ou tal. Despois, se van, cando ten a polémica con Piñeiro sobre arte figurativa, arte non figurativa, se van esta cartea, se ten contacto con Siqueiros e cos muralistas mexicanos que veñen de ter un éxito rotundo na Bienal de Venecia o 52. Entonces, é dicir, Seoane está nunha posición está no sur global, pero nunha grande capital do sur global, é unha capital artística atlántica forte. É dicir, entón, bueno, está nunha posición e sempre sin deixar de ter unha fidelidade moi grande á participación na cultura galeguista. A participación na cultura galeguista coñecémola, pero é como que perdemos a ocasión de conectarnos en certa medida. Isto conéctanos, a Galiza conecta pois co século XX en certa medida, está aí, é dicir, está igual que están pendentes, por exemplo, os estudos sobre arte popular, cine popular, Carlos Velo, pois eso está aí, eso está ali, sobre todo, pero aquí algo hai en cartelle, pouco, pero está, joder, hoxe en día investigacións pagan moito para que fagas viaxes, para que tal, pois hai un montón de cousas que eu entendo tamén o sentido histórico de que aquí houve unha ditadura, e saíuse da ditadura e houve que xerar unhas institucións normalizantes, sexa o que sexa que significa iso, pero houve que crear unhas rutinas equiparables en moitos eidos, pero iso ten un sentido histórico, non estamos nesa fase xa. Entón, agora hai a posibilidade de buscar fendas polas que respiran cousas que son diferentes, é dicir, hai a posibilidade de ir ver nesas fendiñas pois pequenos momentos que nos conectan ou que nos desconectan da narrativa que houve aquí, ou que nos conectan co que pasou noutro sitio, e sobre todo que apelan ao que está a pasar agora. É dicir, Seoane é desplazamento forzoso, Seoane é exilio, Seoane é a vontade de volver sin poder volver, é alteridade, entón Seoane é nas súas cartas constantemente referencias ao racismo que sufrían polo seu acento en Buenos Aires. Entón, o pensamento que hai aquí é un pensamento que, en certa medida, como todos os pensamentos, é fillo da súa circunstancia. Entón, eu creo que dentro de todo ese mérito do traballo que fixo moita xente para xerar unhas institucións pois nas nosos eidos, unhos dicionarios ou unhos con unha normativa, outros con outra, unhas eu que sei, un montón de pois a nivel literario, pois unhas coleccións literarias, dentro de todo ese mérito e todo o que se sigue facendo aí, agora tamén hai unha posibilidade de, que eu creo que é o que tamén está a intentar a xente de Clara Corbelle, dende logo, en outros espazos, pois hai a posibilidade de afondar nas fendas, porque nos conectan con espazos inexplorados e que se cadra teñen tanta ou máis apelación ao momento presente, e sin apelar á xente un libro non vale para nada, para min, un libro de ensaio.
non sei... No, bueno, se ninguén intervén, eu comento algo máis. Estamos un pouco máis que senón a Maribel... Se non vos aburrides de mirar, non sei que falar. Nada, dixeches, non me consta que Seoane lese a Benjamin, non? Eu, claro, cando lía o teu ensaio e un pouco que intentei argumentar, é que eu creo que ese tipo de ideas estaban xa na tradición galeguista. Sí, xa entendo, sí. Estaban aí xa. Sí. Non tiña por que ler a Benjamin, o mellor leu a Castelao ou leu a Risco, porque eso xa estaba aí. No, Unamuno líase moito, esta xente, eles tiñan... E Ortega tamén. Sí. Pero a diferencia coa intrahistoria e coa lectura que ti faz de Castelao en relación con ese momento histórico eu diría finais do 19 e principios do 20, non? Que é un momento así forte das guerras carlistas, de moito do humus intelectual que está no Unamuno máis... A diferencia para min é o marxismo en Seoane, é dicir, entón en Seoane o romanticismo marxista en Seoane fai que non é só que tradición e historia sendo as cousas diferentes, é que a historia é iso que poderíamos decir a tradición que di Castelao, pero digamos a historia esa pasada, a historia menor, chamémoslle para entendernos, son a mesma cousa, non é que sexan dous estamentos diferentes, son a mesma cousa e están interpenetradas. E Seoane nas cicatrices fala da segunda morte, que é o esquecemento, na liña que deixen o noso nome, que nos volvan tirar ao cabeiro común, non sei, na liña moito do que di Benjamin sobre as tradicións que están mortas e que seguen, é dicir, nin os mortos están a salvo, sino presente non hai unha restitución, non? É dicir, eu sigo entendo, pero a diferencia, é dicir, non se pode pensar, sin duda tería un interés pensar isto mismo que eu propuxen aquí en diálogo con Castelao e coa historia da... Claro, eu creo que a diferencia é que, claro, Seoane era explícitamente marxista. E iso aplica o seu pensamento. E materialista, claro. Claro. Pero eu creo que o interese que ten estas ideas que xa están nos galeguistas é que consiguen impregnar alguna, ainda que non son marxistas, e ainda que despois Castelao penso que se afasta bastante, digamos, do galeguismo máis risquiano e é moito máis materialista nese sentido, non? Pero sí que permiten incorporar tamén desde a nosa tradición, o sea, desde o presente, desde como nos pensamos a nós e como pensamos que temos unha tradición. Nos podemos quedar decir, Seoane, marxista, leu a Gramsci e tal, está moi ben, sobre todo se tú te consideras ahora marxista, pero penso que tamén está ben dicir, bueno, e algunhas destas ideas, ademais, estaban aquí xa nestes señores, que non eran explícitamente marxistas, incluso eran antimarxistas, eu penso que pola noción que tiñan do marxismo moi determinada, non? E precisamente o marxismo que igual lles teria gustado a eles estaba nacendo nese momento, de alguma maneira. Pero penso que para nós ten interese en reivindicar que hai esa estela intelectual, que é unha estela que comparte período con outros pensadores moi citados e que vemos moi actuais, pero que de alguma maneira xa temos unha pola aquí en algunhas desas ideas. Que podemos reivindicalas como que tamén aquí estaba ese clima. Evidentemente, ahora non vamos a convertirnos en Vicente Risco, temos outra visión das cousas agora, non? Pero penso que ten interese reivindicar o noso propio legado intelectual e poñelo a dialogar cos autores que estaban nesa época, dicindo cousas semellantes, cada un desde lugares distintos, porque non é igual Benjamin que Gramsci, pero estaban dicindo cousas parecidas. Sí, no, sin duda. E sobre todo, se despois ves unha liña de coherencia, que é o que eu trataba de decir, non? Unha liña de coherencia entre o galeguismo de preguerra, Leo Perdido, o marxismo terceiro mundista, cada un ten influencias distintas, pero hai algo que permite ver unha continuidade. Eso decíalo, ao respecto deso, non é incluso documentalmente verificable.
a relación entre este elo perdido e eses camiños que ti dis. Porque Seoane, eu lembro unha, eu non creo que lle parezca mal que o diga, pero nunha conversa con Margarita Ledo, que ela me decía que Seoane, cando ela estaba na dirección da UPG, que Seoane lles legara un grabado para que o venderan para financiar a UPG, pero máis alá deso, hai un texto de Ferrín cando era director da Academia nas actas do homenaxe do centenario de Seoane, así como moi evocativo, é un texto lido, non é un texto académico, pero el lembra unha visita nun momento do curso académico 60-61 de Seoane, e como eles, hostia, eso abreulles, e Seoane, as cartas de Seoane ao redor da Revolución Cubana son cartas de estar lendo en tempo real. Seoane tiña unha conexión moi forte co que estaba pasando a nivel internacional, é dicir, en xeral, non? A xente que estaba daquela enterada, pois, entón, non é unha cousa como tan imaginada como verificable. De feito, o que máis interese tendo que eu creo, pero bueno, no traballo que ti aí un pouco suxires, e hoxe volviches a suxerir, é que eu creo que é o que ti dis de coller os textos do principio, dos primeiros Terra e Tempo, ese texto castelao e nós, co grabado de Maside ali, e pensar eso en relación con, é dicir, facerlle a eso unha lectura en relación coa idea de historia e tradición en castelao, por exemplo. Eso ten interés, a mí eso sí que me parece interesante. E nesa lectura Seoane ten espazo, pero eu creo que bueno, sí, eso. Pero eu creo que tamén a liña de continuidade se dá por como é este país ou por como era o país. É dicir, cando os galistas pensan en Galicia, despois se pode discutir se a súa caracterización do país era adecuada ou non era adecuada, tamén que é o adecuado e que non. Pero bueno, eles pensaban que Galicia era un país precapitalista, agrario, e crearon un discurso político para eso. Eu penso que en Seoane tamén de alguma maneira esa Galicia agraria, mariñeira está moi presente, e no marxismo dos 60, de novo, eles beben das correntes do sur e máis ou menos do maoísmo, porque tamén de alguma forma se incorpora toda a idea do campesiñado e tal. Quero dicir que é o propio país o que configura esa continuidade e que é o que fai que os marxistas como Seoane e como despois o marxismo dos 60 pois non sean semellante, por exemplo, a liña PC, onde a cuestión agraria pois, non está tratada da mesma maneira, hai unha idea máis obreirista, no sentido máis clásica e tal. Eu creo que ese é o propio país o que configura que en non marxistas, en marxistas e en marxistas terceiromundistas se poida haber unha liña de continuidade. Bueno, pero é que eu creo que sí, que ten sentido. Ten sentido todo o que dis. E aínda hai unha pequena diferencia en Seoane con respecto á materialidade do proxecto cultural, que nel está moi determinada por ser feita nunha grande metrópole. A diferencia de moito a materialidade de Seoane, a cuestión da cultura de masas en Seoane está feita, ti si pensas despois nos ilustradores, en toda a xente que entra na cultura de masas do nacionalismo galego, sobre todo cando aparece Terra e Tempo, a nosa terra, perdón, que é o primeiro medio de masas en decembro 77, con Margarita precisamente de directora. Eses materiais, esa cultura impresa ten moito máis vencello precisamente con Castelao por aí, que non con esta esquina que está moi vencellada, pero é verdad que inda Seoane, sendo un autor super metido nunha grande metrópole e na cultura de masas, tal, é verdade que o imaginario segue a ser o mesmo, estou totalmente de acordo. Na pintura, sí. Pero claro, tamén está o Seoane do deseño gráfico, de Cinzano, que é un Seoane máis urbano, non? Pero el dille nas cartas a Maside, as cartas con Maside son moi interesantes, están reeditadas en Alvarellos hai uns anos. El dille a Maside berralle por facer naturezas mortas e por aí, en plan, ver, que estás facendo aí tal. El dille que son ensaios que el fai, despois escribirá, dirá que
que lle interesou moito, por eso se enfada con Piñeiro. A mí interesan moito os procedementos da arte abstracta, e eu experimentei con ela sempre que me interesou. O que pasa é que eu diante puxenlle sempre figuras humanas, e a Maside dille, no, as naturezas mortas para min son ensaios técnicos, e además vendíanse como churros. As naturezas mortas el vendías como a churros. Pero é verdad, pero este fixas el enfatizou moito sempre, e aí hai unha cuestión de antropocéntrica forte que está no marxismo dos 50 tamén, na arte marxista dos 50, nos novos realismos dos muralistas mexicanos e por aí, hai unha cuestión forte de poñer a figura humana no centro da reflexión contra a filosofía que está na base da nova arte abstracta que se está a propoñer dentro do centro do capitalismo, que é unha filosofía que di, aquí non pode haber figura humana porque despois da Segunda Guerra Mundial e da bomba atómica non podemos expresar humanidade, todo o que podemos expresar é anguria. Entón aí aparece o expresionismo abstracto, non? Seoane sempre está a figura aí porque nós temos que imaginar, e que figura é o que ti dis, labregos, as portadas de Galicia Migrante son para outra tese de doutoramento, ente logo. Labregos, labregas, mariñeiras sobre todo, xente bailando tamén, tarefas comunais sobre todo. Popular. Sí. Bueno, comentaches antes que eu traballei hai uns anos na Fundación Luisiana e unha amiga estaba en Maruja Viva e unha sede antiga. Alégrame saber que hai alguén que está estudando algo na biblioteca de arte, porque realmente pouca xente sabe que está unha magnífica biblioteca de arte, creo que única en Galicia, porque realmente compraba todas as novedades que chegaban sobre arte a Buenos Aires. Dixetes que era Víctor Xiadas a persoa, non sei como está orientando. Pois tampouco sei, porque está a facer na Universidade da Coruña, entón eu traballo na Universidade de Santiago e tampouco sei, eu o que teño entendido é que el quería facer unha biografía intelectual de Seoane en relación con estes, que é unha biblioteca de 2600 volumes, que son, bueno, moi conectada tamén cos intereses del, non? Hai que pensar que Seoane ainda no 75 fai un libro sobre Gross, un libro sobre Gross, sobre George Gross, que, bueno, era eso que se puxo na mesa anglo o tipo. Entón, claro, entón el non para de ese interese, el non sale dos 20 e 30, Seoane nunca, cando empeza a ter pasta para comprar libros, que nos 50, é o que está comprando libros dos 20, dos 30, primeiras edicións. Eso é moi interesante, claro, sí. Esa investigación é moi necesaria. Sí. Sí, bueno, a Fundación, eu teño unha concepción de que o arquivo por aí funciona ben. Eu traballei con elas e ali, é que eso é un arquivo que está todo moi ben posto. Eu de feito non podría ter feito o meu traballo se a Fundación Seoane non funcionara como funciona. Teño que dicirlo tamén sempre que se poida, porque a min trataronme ben, é un arquivo que funciona moi ben. E fan cousas, por exemplo, unha exposición dun amigo meu, a verdad, que é un artista, Misha Viesgolas é o nome co que asina, Miguel, e fixo unha exposición formando figuras abstractas cos moldes das figuracións que Seoane usaba para as portadas de Galicia Migrante. É dicir, entón, iso é grazas a que hai todo, ali está todo, están os moldes tamén dos grabados de madeira, ti coñecerás, hai era xente de novo con unha concepción moi forte da participación na historia. Entón, pois, escribía reservar, non? Bueno, escribía as cartas con papel de cebola dende o principio, casi. E por eso temos todas as cartas. Sí, bueno, falando da dimensión romántica de Luisiano, que a mí sempre me parece como que se intuía a través da súa obra, non? E eu escribí un texto para un catálogo, unha exposición de acuarelas que se fixo na fundación antiga ainda, porque eu traballei un ano ali. Bueno, o mundo da arte moi complicado, entón provei o que era e marchei porque foi un mundo moi complicado que dis, bueno, vale, traballar nele é complicado, non? Pero se fixera aí sí que a mí parecía, e as acuarelas moitas eran inéditas, vamos, non se despuxeran nunca, e é moi interesante eses traballos como destino, que eran ensayos como os bodegóns, que a mí me encantan, ou as acuarelas, que eran moitas veces puros ensayos, ou traballos rápidos, como decía Maruja, que parecían nada, non? E realmente sí que
eu esa dimensión romántica que se intúe perfectamente, eu a entendo como cando existe unha carencia a esa, como o nacionalismo, non? O nacionalismo surge porque hai unha carencia, vale, non? E va moi vinculado ao romanticismo, realmente nacional xuntos, romanticismo e nacionalismo, e como que aquí pervive nas condicións, nas circunstancias que viviron, non? Vale, de migración, sempre hai carencias, non? Da terra, de lonxe, tal, e eso estivo moi presente no sentimento de Luis Seoane e no seu pensamento, non? E entón, despois, vale, despois a guerra, despois a ditadura, claro, entón era como que todo estaba arrebatado, non? Todo lle arrebataran, e entón hai esa búsqueda de ver, non? Cara ao pasado, para intentar, como decíades moi ben, intentar dar un salto, non? Nese oco que quedaba aí, non? Que impedía todo, non? E entón iso é moi interesante, non? E sí que Maruja sempre existía, que no seu arquivo o único se discutía que tiña o carné comunista, non? El foi compañeiro de viaxe no comunismo, nunca tivo carné. Nunca tivo carné. Tiña o carné, sí que tiveron o carné Maruja e do Partido Galeguista, ese sí. Antes da guerra, sí. O que tiveron de antes. Sí. El participou, hai un ensaio moi valioso de Antón Capelán, Seoane en Compostela e outros ensaios, que está editado por Laio Bento, precisamente. Aí conta todo, el participou nos anos 30, agrupación republicana, non sei que, destas cousas de historiadores, que porque unha agrupación iba cambiando de nome aos 6 meses e despois, bueno, era así como, pero sempre escorado cara ao eido republicano, galeguista, cada vez máis galeguista e sempre no lado esquerdo dese arco, non? Sí, sen dúbida. Pero el nunca tuvo carné, pero participou en moitas, de feito hai, eu creo que o cito aquí, ou hai así un Santiago Álvarez, cando está por ali nos anos 50, este dirixente mítico do PC, sí, e di, bueno, hemos estado en unha reunión con unos intelectuales entre os cuales tiene nuestro partido bastante simpatía, tal, e aí cita a Valenzuela, a Seoane, a Varela, que daquela non se xa marchara, entrara no PCA e volver a marchar, e así, Varela, creo que era así un pouco impulsivo. pero sí, claro. Non sei, a min pareceme que que se contaron moitas cousas, hai unha fundación, hai un montón de material disponible, pero que tamén hai que pensalo. Sí, agora sae, he venido aquí a hablar de mi libro, non, pero en realidad sí, pero sae co Consello da Cultura unhas actas dunha exposición que comisionamos unha historiadora da arte argentina e máis eu, e as actas, eu creo que ten uns artigos, os 2 artigos da Argentina, son moi interesantes para aquí. Un escribo Villares e outro escribo eu, e non hai que non sexan, pero aquí non son tan, pero os outros son moi interesantes. A exposición foi no Museo Larreta de Buenos Aires durante este ano 2022, que xa foi o pasado, que xa estamos no 23, pero un artigo sobre a investigación de Seoane en relación a investigación formal, que a min sempre me interesou moito, porque en Seoane é unha constante busca na que as solucións que atopan uns formatos el leva aos outros constantemente. Entón, sobre esa investigación, e o outro que non me parece tan interesante ou máis, que eu creo que aquí vai abrir espazos de reflexión, é sobre a inserción de Seoane no mercado de arte. Todas as sociabilidades nas que se entretecían as súas participacións no mercado de arte de alá. Moi vencellado coa comunidade xudea, dende logo. Esa é unha clave que ten moita importancia tamén, porque Seoane ten un punto de fascinación. Filosemitismo. É difícil de decir, sí, pero unha fascinación por a figura da errancia que por momentos eu creo que sí que el chega bueno, pues pode ser, pero moi decepcionado. Igual aí tamén está o nexo con Benjamin. É que o nexo está no que significa a orixe dese pensamento. Na cultura, claro, na cultura que está na base. Sí, claro. Moi ben, pois penso que é un momento estupendo para deixalo aquí e seguir pensando cada un pola súa conta. Moitas gracias a todos e a todas por aquello. Gracias.